One foot in front of the other. Hoxe en Padexando visitaremos a Tono Campos no seu grove natal. Viaxaremos no tempo co canoísta olímpico José Manuel Crespo no Clube Escola Cidade de Pontevedra. María Pérez enfrentarase ao noso test. Estaremos cos nosos amigos vikingos do Clube As Torres de Catoira. Eu empecé a facer piragüismo con 10-11 anos. O Club Breogán tradicionalmente é un club de canoístas, tirábame moito xa de primeiras a canoa. E unha vez que aprobín, pois xa foi indudable pois a canoa. A primeira vez que montín en canoa, pois lóxicamente pois caes á auga, agora non recordo cantas veces pois caín, non? Pero sí que caes ao principio, como andar na bicicleta, vas collendo pouco a pouco, primeiro a estabilidade na canoa e logo pois vas collendo a dirección, non? Xa que na canoa ao remar por un lado só, esa é a dificultade principal da canoa, ir co rumbo dereito. De feito, un dos pilares básicos da técnica é que non se move a pala, a auga fai un punto de fijación coa pala e quen se desplaza pois eres ti coa cadera e coa rodilla no barco hacia adiante. E antes, pois, cando un tiña o mellor características de máis fondista en vez de máis pistero, pois centrabas un pouquiño máis no maratón, non? É unha pena que a distancia olímpica máis longa sea o 1000 metros para a xente que temos outras características físicas máis de resistencia. Por eso optamos máis ás distancias largas como son o 5000 e o maratón. Os motivos meus para pasarme o maratón, unha son os resultados, non? Lóxicamente, sin resultados, pois non tes unha motivación. Tamén sentirse a gusto na distancia e o disfrute da proba, para min disfruto moito máis remando un maratón que remando na pista. E tes outras cousas, tes porteos, tes ciabogas, tes toques, tes estrategia, tes as salidas todos xuntos, sin ir por calles, é moi diferente. Si que a pista, digamos, o principal dentro do piragüismo, para min sí que é moito máis visual un maratón, e para o público en xeral que ten, digamos, un pouco menos de idea do piragüismo, pois tamén opinan o mesmo, non? Porque é máis fácil de seguir, saese todos xuntos, é un pouco máis visual, máis espectacular tamén polos porteos, polas ciabogas, entonces eso de cara ao público pois é moi emocionante. A diferencia das axudas dun de maratón a un de pista son moi grandes. A pista ten o apoio de ado, porque é a distancia olímpica. Considero que as axudas para a pista son moi baixas. Unha vez que deixes de palar de remar, teste que buscar un futuro ou ter algo, porque senón desto non podes vivir. En un maratón xa é impensable dedicarte solo a remar, porque solo teñen unha pequena axuda os 3 primeiros do mundial. Entonces, tes que ir renovando ano a ano, como un ano quedes cuarto, xa quedas sin axuda ninguna. Eu, se miña filla quixese ir ao centro de tecnificación, sobre todo, vai ser o que ela queira, non? Gustaríame que non fose en piragüismo, lóxicamente, porque o piragüismo para min é un enganche e estou moi contento de haber feito piragüismo, pero sí que non compensa o esforzo e o sacrificio realmente co que económicamente ou mediáticamente co que realmente te involucras e te sacrifica. Bueno, pois persoas que máis influíron na miña carreira de piragüismo, pois podo citar, por exemplo, a Marcelino Cacabelos, porque estaba nunha banda de música que había aquí no Grove, que se desfixera. Marcelino estaba de directivo na banda de música, pero a súa vez pois estaba moi vinculado ao piragüismo e foi o que me invitou a
a probar, non? Entonces animeime, viñen e a verdade é que me gustou e xa quedei enganchado. Entrenadores que pasaron pola miña vida, como pode ser Luís ou Valladares, no seu momento, que me motivaron para poder seguir e chegar pois, a donde estou hoxe en día, non? Tamén tiña referencias como eran Mascato, Freddy e sobre todo xa un pelín máis adiante pois David Cal, que era unha referencia pois, de todos os canoístas. Con Diego Romero pois decidimos xuntarnos para a pista para facer un C2 e tentar clasificar alá polo ano a finales do 2012, cando acababa a Olimpiada, decidimos unirnos e empezamos a traballar xuntos e conseguimos pois bons resultados, como foi un quinto posto no Campeonato de Europa. Non conseguimos finalmente clasificarnos para a Olimpiada, pero bueno, considero que foi unha época pois de moito proveito, conseguindo pois resultados a nivel nacional e digamos internacional con esas participacións nos campeonatos do mundo. Por da temporada que acabamos de facer e o ter quedar campeón de Europa e campeón do mundo, pois sempre tes ese plus de motivación e extra de enerxía para de cara á temporada do ano que ven. É verdade que gañar é difícil e volver a gañar ainda é máis difícil. Entonces o ano que ven pois sempre te vas a exixir pois mínimo esas medallas, pero mentalmente todo que non sexa pois volver a gañar como este ano, pois vai ser peor que a temporada anterior, entonces pois hai que estar moi constantes e moi atentos no entrenamento e intentar volver a conseguir ese resultado. Pois a temporada que ven pídolle que polo menos sexa igual de boa que esta, non? Porque a verdade é que esta temporada foi moi boa, empezando en Sevilla, quedando campeón de España no 5000, clasificándome para o Campeonato de Europa e o Campeonato do Mundo de pista. Logo, no maratón, no Ciuno, quedei campeón de Europa e no Mundial campeón do mundo, que máis se pode pedir, non? Quedar campeón do mundo na túa especialidade e nas dúas regatas máis importantes do ano. O piragüismo é o deporte de élite en xeral, pois axuda, enséñache os valores da vida, pois unha disciplina e o sacrificio diario, non? Eu tamén me divirto pois entrenando e competindo e realmente, claro que me dou moito máis do que me quitou e non estou arrepentido para nada pois de haber feito o piragüismo. Chámame José Manuel Crespo Villanueva, son do Club de Piragüismo Cidade de Pontevedra e isto é Padexando. Para min o deporte, o piragüismo foi algo moi importante. Eu empecé aos 16 anos, empecé tarde, pero a mí axudoume moitísimo a encauzar o tema da trayectoria da miña vida personal, xa non profesional, pero personal, moitísimo, de estar de vándalo por aí a facer un deporte, ter unha disciplina, un compañerismo que na calle non se consigue. Eu remei un ano de competición en kayak. Daquela había unhas competicións que eran Operación 92 e eu remeinas. Evidentemente, 11º, 16º, non, nada. En ese mismo inverno, no club de onde estaba, tiñan un pozo para entrenar. E puxeme a remar en canoa. Para probar eu, mirou o entrenador e dixo, ti, mañán en canoa. Pois vale, pois en canoa. Era un día de inverno, facía moito frío. Saleu un compañero, un amigo meu que se chama Rafael, que era dali de Marín, e lle dixo o entrenador, ti vaite con Crespo, a agua, e vaille enseñando. Eu subí na canoa e foi dar 20 metros, caíme a agua, a sensación que tuve de frío nos sombreiros e todo, subín arriba e marchei para casa.
Mira, fun a moitos campeonatos do mundo, pero a Olimpiada é moi distinto. Sí, sona máis e todo, pero é moi distinto. Nas dúas Olimpiadas que eu fun, estuvo miña muller ao meu lado. Que maior apoio que ese? É competindo. O mellor momento da miña carreira deportiva? Pois quizás cando entrei no equipo absoluto da selección española, que foi o primeiro mundial meu foi en México, e despois o ano seguinte, que conseguín o mellor resultado, que foi quinto no mundial. Se teño unha espina clavada, así, unha moi grande, así de grande. Cando foi o mundial cando me retirei, no ano 2000, no Campeonato do Mundo de Sevilla. Por temas políticos, temas de decisións da federación, pois quedeime sen remar unha distancia nese campeonato e non me enterei hasta ese mismo día. Un entrenador que sempre me comprendeu e sempre me botou unha man, que é Jesús Cobos. Foi o primeiro entrenador que tuve no equipo nacional, cando estuve en Sevilla, e gustábame porque sabía tratar a xente. O rival máis duro sempre foron os de fora. Italianos, franceses, algún húngaro, un ruso, Kostoglov, chamábase. David estaba entrenando aquí en Pontevedra, hubo unha temporada que veu con nós a entrenar a Navia, viña comigo no coche e tal. Hombre, se me preguntan se iba a chegar a onde chegou, diría que non. Tamén digo unha cousa, se David Cal estuvera no equipo nacional, no régimen do equipo nacional, non creo que chegara onde chegou. Eu penso que a ventaxa de David Cal era que estaba na súa casa, entrenando da súa casa. As palas, tuve varias, moitas, pero coas que eu remei sempre me quedei con elas. Non me gusta, é algo moi personal. Moitas horas remando con elas, eso sí que non. Esas son sagradas. Boto en falta tempo para poder entrenar. A canoa, sí, salir de vez en cando, pero menos. Boto en falta el poder entrenar. A saúde do periodismo galego é moi boa, é a mellor, penso que é a mellor no momento que está. E a española creo que é un pouco baixa ahora mismo, penso eu, polo pouco que podo seguir ahora mismo o piragüismo. O espírito de sacrificio de hoxe en día é moi distinto ao que tiñamos nos antes. Nos de rapaces íbamos a entrenar, era a entrenar, non era xogar. Si xogábamos cando éramos pequenos, cativos, pero había que entrenar. Eu non fixen nada que non fixeran outros, pero o feito de que colguen aí unha imagen túa e poñan José Manuel Crespo, Olímpico Atlanta 96 e Sydney 2000, é moi bonito. É un mensaxe aos rapaces dicindo, pódese facer. Non é só non, é que se pode facer. Un tío de aquí de Pontevedra, bueno, de Marín, pudo facelo. Eles que están ali poden facelo tamén. Libro de la selva. Azul. Instagram. Non teño libro favorito. O da cara así, cos mofletes rojos. Non me acordo, vi tantas series. Bueno, no, a verdade é que non vexo ninguna, pero... Mar. David Cal. Uf, é que hai tantas. Michael Phelps. Natación. Herdeiros. Ni
idea. A cuadrilla de Pepa Loba. Cambados. Mallorca. Paella. Leite con cereales. Pois este club ahora xa ten 41 anos de historia, por sorte levamos os últimos 20 anos con unha moi boa traxectoria, con títulos nacionais, con títulos galegos, e isto se debe moito pois, a que si somos un club que é unha familia, que se apoia moito nos rapaces, se apoia moito nos pais, se apoia moito hoxe en día no Concello, que nos axuda de gran maneira, e iso que nos fai, creo que manternos e seguir peleando ano tras ano. Manuel Isorna foi o pai deste clube, un dos pais deste clube, foi o que fixo crecer este clube, foi a razón pola que eu estou aquí, o meu profesor, o meu maestro, pois eu aprendín del. Os momentos máis importantes, os 5 anos consecutivos que se conseguiu ganar a Liga Nacional, eso foi un antes e un despois para este clube, foi o que nos puxo no mapa, foi o que nos otorgou un caché, pois un prestixio. Gaining attention, United Nations, interrelations, a declaration of hypertension, emerging summits. Levamos moitos anos traballando cos distintos colexios de concellos da Redonda, non só de Catoira, e o que facemos é unha unidade didáctica para intentar atraer rapaces, enseñarlle o mundo do piragüismo, pois enseñarlle como funciona o clube. Estamos traballando anualmente con varios cursos para que todos os rapaces de Catoira, todos e cada un deles, pasen polo clube e que sepan o que é o piragüismo, que monten unha piragua, que caian, que naden, que corran, pues, que sepan como é isto. Vou ser sincero, conocen antes a romería que o club. Catoira está moi ligado á romería vikinga e iso demostra o noso nome, que é Astorre Romería Vikinga. Isto é debido a que temos un convenio co Axuntamento pois para o patrocinio e para ver esa ligazón de Astorres e o que é a cultura de Catoira, que son os vikingos. Este ano pois, tivemos moi bons resultados por clubes, sobre todo a nivel feminino, que temos un grandísimo equipo. Contamos cun gran equipo sénior de rapazas, que acadamos o título de Liga Galega. Na categoría xuvenil tamén acadamos o título en femenino e na Liga Cadete acadamos o campeonato, polo cual estamos moi contentos co resultados obtidos. Dúas deportistas deste clube, como foron María Pérez e Carla Freiro, pois son dúas vidas paralelas neste clube que comenzaron sendo moi cativas, con 8 anos, e chegaron ao máximo nivel. Que Carla poida sustituir a Teresa Portela, eso é falar son palabras maiores. Ojalá pois algún día Carla chegue a ser como ela. Carla é unha rapaza moi metódica, moi seria e que sabe realmente o que quere.
a ambición de poder ir aos xogos sempre están na cabeza dun deportista, sobre todo do nivel de Carla. Raquel da Costa é unha deportista especial, peculiar, pois neste caso a particularidade é que hai 2 anos estaba no equipo nacional feminino de kayak, deixou o equipo nacional feminino de kayak, botou 1 ano no clube adestrando en canoa e 2 anos despois está no equipo nacional de canoa, optando a poder ir a Tokio. Pois para mellorar no ano 2019, creo que un dos obxectivos do clube é seguir reforzando a canteira, seguir traballando cos máis cativos e seguirlle dando apoios aos nosos deportistas absolutos, que a esas edades sempre é complicado compaxinar traballos e estudios co adestramento. I need me to happen, so much for it to happen. Seguramente ahora mismo precisemos un pouquiño máis de axuda das institucións, máis axuda da Federación Española e que fomenten un pouquiño máis a Liga Nacional, que axuden aos deportistas a compaxinar os seus adestramentos, a compaxinar as súas competicións cos estudios, que eso sí que é fundamental e hoxe en día é complicado. Conseguir que Catoira, con 3.500 habitantes, consiga poñerse no mapa do piragüismo nacional foi algo difícil, que foi gracias ao traballo de moita xente, que ahora mesmo non están no clube, e que ahora intentamos manter. E o segredo é, eu creo que é o traballo, o esforzo e a axuda de todos. So